Bueno, como en toda festa, comer hai que comer, xa tivemos un bom menú aí de mediodía, pero si están presentes ademais tamén aquí nesta tasca do Liño as amigas da filloa de Muimenta. Teño dúas, unha está pa un lado, outra está pa outro. Ven para cá, ahora se está máis cerca, así me gusta. Bueno, Obdulia, non? Sí, o Como Dulia. estás? Moi ben, moi ben, moi ben. Aquí, no medio dos fogones, xa ves. Cantas levades hoxe xa? Pois bastantes, eu non che podo dicir, non o calculamos, pero bastantes, sí, bastante fillogas, sí. Bueno, a ver, contádeme, que ten a filloa de Muimenta? Ela estaba dicindo, ela é a que máis sabe. E entón, a ver, eu lle pregunto tamén a ela, pero dices a que máis sabe, que ten isto da filloa de Muimenta? Pois a verdad, moi bon amoao, moi bon, un produto moi bon, polivalente na gastronomía. Entonces ali comemos moita filloa co cocido, co de postre, témolo moi... A filloa que é o que chamamos filloa a pedra, poderíamos decir, non? Isto é, no, isto é non exactamente, este é o ferro. O ferro, tomade boa nota, a de Muimenta é ao ferro. O ferro, sí, sí. Bueno, Ali. ten unha particularidade, polo menos para min, o crujiente que está. Pois non sei, será un bon moallo, unha boa auga, unha boa fariña, un bon cariño para facelas. Eso sempre. Eso sempre. Pero sí é curioso, non, esa particularidade que ten ese punto tan crujiente, tan liviano, que comes, dá esta sensación de que aínda non comiches ninguna, non? Bueno, porque facémolas con moito cariño. Será o ferro tamén, ese puntillo, o ferro. Vexo que ademais isto solamente sai por aquela zona, se utiliza para máis cousas este ferro ou en Muimenta utilizades este ferro concretamente solo para isto? Si, nos a plancha utilizámola pa filloga, nada máis, no. Perfecto. O amoado leva algún auga, porque hai quen fai con auga de cocido ou fai con tal, vos como facedes? Que leva este amoado? Se temos caldo, botamos un caldiño, senón un poquito aceite. Leva auga, fariña, huevos, sal e aceite. Aceite se non tes un caldito. Vale, e aquí algo fundamental tamén para calquer filloa que se fa en Galicia, sexe de onde sexa, é o touciño, non? E o touciño, hombre, un touciniño non pode fallar. A mí que non veña con historias, A min se as filloas non se engrasan con touciño, pois a mí non son filloas, Bueno, Para min, polo menos, non o son, no, a verdade que non é filloga. Non Bueno, é filloga. a ver, contade, a tradición da filloa de Muimenta, sabedes dende cando ven que vos sepades? Dos moito antes pasaos eu, teño 61 anos e acordoes a xa facer así. A miña mai, a miña abuela non, pero bueno, porque non a acordei, pero bueno, antes miña mai facías con leña. Pero bueno, o amoado era exactamente máis ou menos como se fai hoxe. Vale, tedes unha festa, a ver, ven, para que ti pensaste que te ibas a librar, non, pero non. Non te escapes, Odulia, quen che mandou marchar? Ven, que ten que vixar as... Claro, Rosalía, enfoca aí para que vexan como se recollen esas filloas, Bueno, tedes unha festa, non? Que ademais está dedicada a esta filloa. Cando é e que é o que facedes? Contame. Pois é todos os 1 de maio de todos os anos. Ali somos moitas filloeiras e filloeiros facendo filloas no ferro ou en fundición. Hai máis actividades, bueno, cada ano hai actividades diferentes, entonces é mellor consultar o programa, podedes seguir a Moexmo nas redes sociais. Vale, pero ti eres unha cría. Sí, bueno, xa teño os meus anos. Pois, muller, tamén eu, pero... Pero sí, aprendeume miña abuela. Miña abuela facía as filloas na casa, eu vía, iba comendo e houve un momento que empecé a facer. E agora vamos, xa eu non Pois parar. agora non parar, claro. Bueno, pois xa sabedes, esa festa da filloa de Muimenta que é o 1 de maio, o estamos disfrutando hoxe aquí nesta tasca do Liño. Maravilloso poder trasladar tamén tradición gastronómica a unha festa como esta que ensalza precisamente a tradición, non? Exactamente, sí. Eso quero decir que tamén anima a participar nestas cousas, non? Pois sí, hai que cultivar a nosa tradición para que sigamos tendo presente o de antes. Bueno, pois nada, Obdulia, que xa te deixo tranquila, No, xa estou tranquila, estou... tranquila. Pasa que sempre te emocionas un pouquiño, non Como estamos... ten que ser. Claro, o sea que... Eu agradecido de que vos emocionades e que querades Claro. charlar un ratiño comigo e contarlle a xente o valor, Que ten isto, efectivamente.
xa sabedes, é a filloa de Muimenta, o 1 de maio é a festa. Nos aproveitamos e o disfrutamos aquí hoxe na Castasca do Liño, así que toma de boa nota,